O oído, o órgano da audición, está claro, pero tamén o órgano do noso equilibrio. Para empezar, como fai esta sentinela sensitiva do cerebro para oír, para captar e despois transmitir os sons que non son máis que vibracións do aire? Ondas. Concentración de mensaxeiros de ións de sodio rematada. Listos para a transmisión dos impulsos. Repito, concentración de mensaxeiros de ións de sodio rematada. Fíxense, aquí temos vibracións de amplitude media, arredor dos 80 decibeles. Grabación do son. Polaricen a célula e admita os mensaxeiros de ións de sodio para a transmisión das mensaxes. Que é o que pasa? Dime, eu pensaba que me colleran para unha unidade de transmisión do son. Claro, iso é o que facemos. E logo o son onde está? Non temos contacto co son, nos transmitimos as vibracións, a súa amplitude, a súa frecuencia, e iso é todo. Todo iso é información para o cerebro, entendo. É el o que transforma todo iso en son. Sí, é o que oe. Fíxate nisto, estas son as paredes da célula. Os mensaxeiros ións de sodio veñen para axudarlles os neurotransmisores. A ver, para onde imos? Que temos que facer agora? Non, de veras, vai a organización. Por aquí, amigos! Os neurotransmisores por aquí! Tócanos a nós! ¡Tócanos a nós! Veña, empuxade, empuxade máis xente, veña! Axudádeme, que o estou facendo todo eu. Máis rápido, máis rápido. Ai, os peiños! Pois fíxate ben en onde os metes. Atención, amigos, xa chegamos. Liberen os neurotransmisores para o estímulo do nervio auditivo. Non ves, Pequecho, iso é o que facemos no noso sector, recepción das vibracións e transmisión dos impulsos. E así é como oímos. Ai, non, a cousa non é así. Para oír, para entender o que se recibe, só pode ser o cerebro. E para chegar ata el aínda queda un bo treito de camiño. Onda armoniosa, nivel sonoro 75 decibeles. Veña, veña, hai que levar unha mensaxe urxente ao nervio auditivo. Nervio oitavo, veña, a executar.
esa música. Aos seus postos chegan os impulsos. Sí, moi ben, así vai moi ben. Imos progresando, está perfecto. Ai, si, os sons non son máis que vibracións do aire, pero grazas ao oído que llas transmite o cerebro, convértense noutra cousa. Si, é un pouco misterioso todo iso, pero que maravilla. Venga, por aquí. Non temos a oportunidade de divertirnos todos os días. Digan o que digan, coa música é todo moito máis agradable, verdade? Boiño, non é bo mariñeiro? Que problema temos, tenente? Non o sei, capitán. Debe estar pasando algo no sector. Veña, vamos patrullar. Por que lado quere ir? Dígame, mestre, por que non sacudiron así? Porque estamos preto do tímpano. Os osiños, o martelo, a bigornia, o estribo multiplican por 20 as vibracións que reciben. E iso que son os osos máis pequenos do esqueleto humano. Veña, vamos, adianta, hai que apurar. Apurar é fácil de dicir. Aos xefes non lles gusta nada mandar, pero nós non vemos nada, non sabemos nin onde estamos. Pero sei no eu e con iso chega. Estamos na trompa de Eustaquio, entramos polo nariz e aquí está o paso que vai pro oído, un sitio excelente. Ai, sí, é porque... Un sitio excelente. Aquí estamos abeirados para crear unha boa infección. Que
tedes moita sorte de ter un xefe tan listo como a min. Imos causar unha boa otite sen que se decaten. E que é unha otite? Serás animal. Este non sabe nin o que é unha otite. Cretino! Pois é unha infección do oído que adoitan ter os nenos. Veña, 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 adiante. Que é iso que ven aí? Agochádevos. Mira ali embaixo na trompa, víchelo? Sí, tenente, témonos que achegar. Mensaxe pros anticorpos. Alerta. Invasión de cocos na trompa de Eustaquio. Ameaza do tite. Solicito intervención inmediata. Repito, mensaxe pros anticorpos específicos contra cocos. Alerta. Alerta. Chamada recibida, non se poñan nerviosos, xa imos. Onde nos veu meter ese tolo? Un xefe listo, dicía, unha infección fácil, xa se ve. Ai. Ala, isto xa está. Eses estafilococos grandes non son para tanto. Nós somos moito mellores. Moi ben, pequeno inicio de infección totalmente controlado. Cambio. Vaya, doíame un pouco, pero xa estou moito mellor. Tocaches moi ben, melloraches moito. Non queres tocar máis? Fai bo día, imos dar unha volta coas bicis. Boa idea, podíamos ir ata o parque que hai alá atrás, queres? Dalle, tira, que non ven ninguén. Apartado! Estes peóns ben podían estar atentos. Ai... Que pasou? Hai perigo? É un ruido intenso, 140 decibeles. É doloroso, hai no que transmitir de urxencia. Non, un ruido demasiado forte. 140 decibeles, é doloroso. Precisamos un mensaxeiro da dor prioritario. Que facemos, xefe? Todas estas mensaxes de dor non é normal. Será que hai un erro ou quizáis debamos ordenar que tapen as orellas? A ver, basta de discusións. Un ruido demasiado forte doe. E o noso traballo é transmitir. As decisións tómanas aló en riba. Veña, transmitan mensaxes de dor rapidinho. Ser eficiente, pois aquí está o resultado, O traballo interesante sempre lles toca aos outros. Non hai xustiza. A min pareceme que é unha cuestión de moda. Hoxe coiro e moto, mañá quen sabe. Vaia, ocórreseme unha idea. Creo que eu tamén me vou disfrazar. Xa verán estes. Ei! A que andas atendendo, Ah?
Eses ciclistas, señora xente, son moi imprudentes cruzar así sen mirar para onde van. Non se decata. E o semáforo en vermello? Ei, o semáforo estaba en verde ou estaba en amarelo. Como estaba? En verde ou en amarelo? E a velocidade non lle parece que era excesiva? Mire que non íamos rápido, 30 ou 40, quizáis un pouco máis. E a bucina seguro que era regulamentaria, aínda me doen os oídos. A ver logo, exceso de velocidade, pasar en vermello, bucina non regulamentaria... E onde ten o carné? Ten vostede carné? Isto vaille sair moi caro. Non pode ser, vai ao abordo! Eu que pensaba que os sons eran algo melodioso. Que escándalo, se o chego a saber non viña para aquí. De verdade, este barullo é insoportable, de veras insoportable. Esas mensaxes, a ver, saen ou non saen? Non podo facer eu todo. Ai, xente nova, que pasa? Sinto moito, grazas, señores. Non é que me queira queixar. É só que non entendo nada de nada. Os sons, meu neno, son vibracións e cando son demasiado fortes causan dor. E tanto o ruido como a dor están feitos para avisarnos do perigo. Do perigo? Sí, isto ven de moi lonxe, de cando o noso oído era moito máis fino. Claro que iso foi hai moito tempo, é certo. Pero o que non cambiou foi que o ruído avisa. ¡Aparvado! Si, xo entendo, pero que ten que ver a dor con todo iso? A dor fai entender que o ruído é nocivo, que se hai que protexer, que hai perigo. Ademais, fíxate no efecto do ruído excesivo. Esnaquiza as células receptoras. Si, hoxe en día sabémonos protexer deste tipo de danos, pero non sempre nos decatamos do perigoso que é o ruído. Si, hai unha perda sensible da agudeza auditiva. Avísollo, señora, hai que estar moi pendentes. Que se pode facer, doutor? Pois que o oído soporte menos ruído e durante menos tempo demasiado ruído causa estrés e, sobre todo, destrucción de células auditivas que nunca máis se reproducirán. Mensaxe para o sistema nervioso autónomo do corazón, acelerar o ritmo cardíaco. Mensaxe para o sistema nervioso linfático, contracción dos capilares. Mensaxe para o sistema endocrino. Mensaxe para o sistema circulatorio, a presión sanguínea aumenta, transmitir. Pois sí, o ruído pode causar cambios nocivos, pode debilitar un sistema nervioso sólido, así que coidado co ruído, de acordo? Pedriño, probamos a ver quen vai máis lento sen perder o equilibrio. Sí, de acordo.
Pousaches, punto para min. Empate a 1. É difícil manter o equilibrio, Como se mantén o equilibrio? Pois grazas ao aparello vestibular que está aquí. De feito, o equilibrio é un sentido en si mesmo e este é o órgano principal. Mirade, o do equilibrio é fácil. Espera, xa verás. Ai, déixame, raio de bruto! Ai, non está mal. Ai. Veredes o equilibrio... Ai, non iremos volver a empezar. Hai que mover a cabeza, mirar ao alto. Grabación do movimento. Cabeza inclinada cara adiante 15 graus. Admisión de ións de sodio para activar os neurotransmisores. Tendo en conta o campo de visión, notas un desprazamento cara abaixo. Mensaxe dos músculos da caluga, inclinación sensible da cabeza. Mensaxe do xeonllo esquerdo, aumento da presión da articulación. Non dou feito. Oi. Mensaxe das cambles semicirculares do oído, cabeza adiante, 15 graus. Eu de ser el daría un golpe de guiador. Pois eu penso que é mellor un golpe de pedal. O máis fácil é avanzar, iso fixo. Iso é precisamente o que non quere facer. Abonda de parola, o noso papel é transmitilo ao nivel superior. Se os reflexos actúan tarde, acabará por caer da bicicleta. Transmítanos rápido. O oído é o órgano da audición, pero tamén do equilibrio, e permite percibir os movementos e a posición do corpo grazas ao aparello vestibular.